No caso de secreto e segredo, estamos diante dun par léxico, é dicir, temos dúas palabras que proceden do mesmo étimo, unha de carácter popular e a outra culta. A popular moito máis evolucionada, máis afastada do étimo, e a culta moito máis próxima á súa orixe. Este mesmo caso témolo noutras parellas, como poderían ser cadeira e cátedra, mácula e mancha, vicio e bezo, é dicir, non é algo totalmente infrecuente. O que é característico no caso de secreto e segredo é que cada membro da parella se foi especializando nun uso en concreto. Deste xeito, a partir do latín secretum, temos secreto que funciona únicamente como adxectivo e segredo que funciona únicamente como substantivo. Así, falaremos de que coñecemos a clave secreta, o acceso secreto, a fórmula secreta ou da policía secreta. Por outra banda, guardaremos o segredo que alguén nos confiou, a xuíza decretará o segredo de sumario, hai determinadas profesións que se poden acoller ao segredo profesional para non revelar as súas fontes, e cando facemos algo procurando que os demais non saiban o que estamos a facer, estarémolo facendo en segredo. Por exemplo, di Balbino, o protagonista de Memorias dun neno labrego, cando lle conta a Lelo o que lle acontecera coa mestra, deille o meu segredo como a un regalo. Tamén como ocultismos entraron outras voces relacionadas como son secretaría e secretario ou secretaria. Estas son as formas que se consideran correctas. Outras opcións que podemos ao mellor ver en textos, especialmente os de hai xa un tempo, segredario, segredaría, non as debemos utilizar, non se consideran correctas. Así pois, secretario, secretaría, e recordemos que o segredo é secreto.